Tiño un tío que era cura, que morreu de 104 anos. E era o meu amigo, dice, cura de San Miguel. E aí iban pasar as noites por ali, comían ben, cenaban ben, porque tiñan outro irmão que chamaban Pedro, venga, mata ese conexo máis grande. E claro, facían con patacas, conexo, tiñan un rabaño de ovellas, e facían unha merendola. E depois meu pai foi un inverno, e ali iba a facer zocos, e ali facía aquel cura todos os anos un par de zocos, parecían zapatós de vira marcada, pero non se iba a Lugo. O zoco era feito de madeira? Era de madeira, pero puñelle unha vira que marcaba como eran zapatos. Bueno, e foi un día, e veo algo tarde, empezaron a botar a partida, e o cura e tal, e veo tarde, e despois viña aí, hai un souto aí moi grande, e apareceu-lhe o lobo. E ele pensou que era o can de San Miguel, que había un can, e empecé, ora pichón. Pero empezou-lhe, tirou-lhe así. Encontrou-lhe o pelo moi bravo, e que levantara a cacha de Castilla, que lle pagara 2 paus, e que a prisa que levaba que facía lume nas follas. Na boina. Así que nas follas, por moito que correra, non facía lume ningún. Yo do trabuco, cando se acabou a munición. E a outra vez, ele dedicabas algo á caza. E dixo-lhe, para descansa a miña mãe, dixo-lhe, bueno, Manuela, prepara a pota que vou a un sitio que chaman o Barbeito, que compramos nós, que era desta familia, desta señora, que vou por unha lebre que anda ali, que come todo as fabas. E foi, e claro, vi o lebre, e mirou, e claro, olvidáraselle a escopeta. E que a escopeta mirou, tiña un cacho dunha caña como esta, que quita un clavo no zapato, ou digo do zoco, que lle puxo a caña, que pum! E quedou, non, quedou clavada contra un carballo. Con la orella. Polas orellas. Ese era o que estaba eu acho. De Vigo. E poñéronse aí pé desa parede, viron a casa. E dixen eu, toma, se non ven a porta da esa parede. No século XII, que fixeron os hospitalarios, os retos hospitalarios de San Xoán de Xerusalén. Ten a característica de que non ten espadana, ten a torre fora. Isto é feito, é o Panteón dos Quiroga, que foi feita co restos de outra torre que había aí. Isto fixéronse con ela cando a desamortización de Mendizábal, o mesmo que o Pazo. Aquí hai unha cadea de perdón, que chamaban que eran esas cadeas que cando chegaban estaba que perseguían, que iban castigar por algún delito, se agarraba a esa cadea, quedaba perdoado. Libre. Está colgada por aí, non sei, esa cadea. Había de ver algún que había saltar bien. Que falan das cadenas como para perdoar os pecados, a xente que Este o mataba. era para ser inmune. E daban incluso voltas, tiñan como pequenos rituais. Sí. Pero isto xa digo, foi feito con restos. E corre a lenda de que aquí se atopou un tesouro. Logo dentro, xa veredes, se ledes o tesouro que está en a luz do candil de Ángel Fole, veredes que está claramente inspirada nun arcosolio que hai. Un arcosolio é un arco que dentro ten un sartego. Entón, se te sentas a lelo aí, na igrexa vas vendo os lugares, e logo se conoces a lenda que había aquí a crenza de que cando fixeron isto toparon unha ola con moito ouro, pois unides as dúas cousas e o que escoitou aí Ángel Fole, porque Ángel Fole foi preceptor, profesor particular, porque era outras clases de Vicente Quiroga, que foi o alcalde de Lugo, era fillo de Vicente Quiroga pai, que foi o primeiro noivo de miña mãe, por certo. Bueno, e contan as linguas viperinas, non tanto, en plan de chiste, que non creo que fora certo, que lle ensinaba a sumar, a multiplicar, a dividir con números romanos, cousa imposible.
Foi encontrada baixo disso altar cando fixeron tapadeira unha sepultura, debía ser un canónigo, un obispo ou algo. De que século, perdón? Un experto alemán e dixo isto que representaba el símbolo del sol, de la luna, la creación a alabanza que somos todos los cristianos, e este está pidiendo reverencia por todos, está rezando, ¿no ve? E este perdeuse ese trociño porque non se contaba con esa pieza aí por aí. Encontrouse e foi capricho do señor sacerdote de poñela aí. Se estuvo en Santiago de Compostela, en Galicia, en tiempo. Estuvo a Latre. E tamén é Enterrado, que noble que está ali. Alonso de... Pregúntame este señor quen está aí enterrado. Era un mandamás naqueles tempos que se chamaba Don Fray Alonso de Quiroga. Está aí enterrado por o siglo XVI. E dicían que era un gallego moi listo por este motivo. Aquí, mira onde calentaban os pies cando dormía neste tempo. Dicían que era un gallego moi listo por este motivo, que tuvo dos entrevistas con los reis católicos, que fueron invitados a comer a un hotel por otras personas, ¿no? E este ya fue un rato antes. Xa baixaba de comer por as escaleiras abaixo do hotel. E os reis católicos subían e perguntaronlle: "Usted suba ou baja?" E el que quedara moi serio mirando para eles e dixo: "E ustedes?" E non han sabido a idea del gallego, ni se subía ni se bajaba. E era templario, que tiene aquí la cruz de Malta y la flor de lis francesa. Y este escudo debe ser una familia importante a lo de Aragón, que tiene 5 barras y el rodo. ¿No ves? Eso. Él era comendador dos... Bueno, eran comendadores. Pero había aquí una leyenda. E durante anos estuveron dicindo que era Álvaro. Eso. Un día, isto contábame a min, Anxo, que eu xa nin me acordaba, viñen eu con unha belga. Sí, contoulle todo eso meu pai, ese que estuve aquí na casa dos Quirogas, como lle chaman, que era das letras gallegas. Sí, a Ángel Fol. Ángel Fol, eso é. Bueno, e aquí había unha leyenda que decían que había unha barca de ouro. Pero que se levantaban a tapa de isto, que caía o tellado da iglesia. E cando lle puñeron o tellado da iglesia, o outro antigo, iso contoume a min o que fixo. Eran 2 rapaces aí que da parroquia, que xa morreron, un debía ter 101 ano e outro 98, así, que dixo: "Oixo, agora que van os canteiros comer a mediodía, vamos a levantar isto." E sai ouro, levámoslo para nós. E con pau de ferro, ainda se conoce aquí, levantaron isto, e só había un pouquiño polvillo no fondo. E pois dicía un outro: "Xo, levamos fastidia, pensamos que había ouro, mira, non hai nada." Pero eso era sempre para que non, como da trave de ouro e a trave de alcatrán, ou de penas de rodas, para que a xente non... Era a imaginación. Pero decía que... Esta señora tamén sabe a historia toda bastante. Estiveron anos dicindo que era Álvaro. E veu esta belga, estaba Anxo, o cura, e dixo: "No, aquí dice Alonso de Quiroga, bueno, leu yo todo." E dixolle: "Ele, como sabe?" Dixo: "É o meu oficio." Justamente era como se chama? Pois eso, paleógrafa. Que era de categoría de segunda, que tiene 2 almohadas. Isto era máis... Se fuera de primera, que tiña 3, pero que era de segunda, que ten 2. E se fuera de tercera, que xa non tiña ninguna. E isto chamas un arco sóleo. Todos teñen un arco, que é ao mesmo tempo un enterramento. Chamanlle a cara da encomenda, porque o comendador estaba no que se chama o Casal do Pereiro, que está por baixo de Cabú de Montemeán, que é unha ruína hoxe en día, que pertenceu á Casa de Lemos, e tamén estaban realizados con isto, non? E dado que eran templarios a maior parte deles, pois, iso de que se salvaban, depois anos de contar aí as cadeas dos salvamentos, están aí fora. E está nos Quirogas. E a Virxe aquela tamén de gran... Xa vestes, non? Xa estes los que non ten un peito, pero iso é por... Eu penso que é que poñen yo outro, porque pola función que está facendo, non consideraban que era... Bueno, o que dice esta señora